A recuperación do turismo impulsa as vendas de froitas e verduras nas prazas de abastos. A sandía e o melón son os produtos máis demandados. As prazas de abastos festexan a volta do turismo á comarca, xa que trae consigo unha recuperación do ritmo de vendas que se levaba antes da pandemia. Agora no verán as persoas foráneas son moi habituais nos establecementos de froitas e verduras. Coa chegada das altas temperaturas, desde os negocios sinalan que xa se comeza a notar un aumento da xente e as vendas. E coa chegada dos turistas, a ver, somos máis, entón as ventas aumentan, e sobre todo co bo tempo. Ao chegar o calor, a xente come máis fruta, as playas, sempre é unha axuda. Si, notas un montón. No inverno xa hai moita menos variedade, ahora no verán hai moitísima máis variedade de fruta e, gracias a Dios, a xente anímase máis a cousas fresquiñas. Ademais, aseguran que xa se nota que a pandemia queda atrás e a xente está máis animada a mercar. Si, a verdad que si, vese que a xente está moitísimo máis animada, xa veñen moitas familias con ganas de verán, con ganas de festa e de disfrutar, si, de reunirse e pasalo ben, si. Os produtos máis demandados, como é habitual por estas datas, son a sandía e o melón. Canto máis calor, sobre todo sandía e melón, para levar para as praias, fresquiño da nevera é o que máis se vende. E despois o de sempre, plátano, nectarina, melocotón, paraguayo, todo un pouco. Así mesmo, a inflación tamén está a afectar, aínda que polo de agora non incrementa de maneira considerable os prezos. Subiron algo, pero non se nota moito, non é unha subida moi exagerada. Ao mellor en certas cousas que hai máis escasez, como pode ser o plátano de Canarias, algo puntual, pero non se mantén no tempo, vaise estabilizando. Mira, a sandía nos temos a bollo, esa está a 2 euros. Bueno, o peladillo tamén é o extra, que está a 3. Movémonos neses precios, o melón tamén baixou un pouquiño, 2,70, si, vais estabilizando a cousa. Desde a Praza de Abastos reciben cos brazos abertos esta tempada estival, que suporá unha recuperación logo de tantas crises nos últimos tempos.